Para falar da violencia digital existen múltiples conceptos. Podemos falar de network moving, grooming, hacking, ciberstalking, ciberacoso, ciberbullying, etc. E serían todo este conxunto de comportamentos mediante os cales unha persoa, un conxunto de persoas ou unha organización usan as novas tecnoloxías para hostigar, perseguir ou ameazar a unha ou máis persoas. Que ocorre? Que as novas tecnoloxías, os teléfonos móviles que levamos no peto, realmente é un acceso 24 horas a nosa persoa. Xa non é necesario o contacto físico con unha persoa para acosala, para humillala, para denigrala. O feito de que podamos acceder aos seus usuarios e aos seus perfís de usuarios carrexa que podamos acosala 24 horas o día os 7 días da semana. Ten como características que estas intromisións teñen unha natureza repetitiva e disruptiva e prodúcese en contra da vontade da víctima, con ameazas constantes de diferente natureza que lle xeran unha situación constante de temor e se converte nun problema psicolóxico e ata social para a víctima. Por outra parte, sobre todo en xente nova, a percepción dos efectos do acoso online pode ser moito máis baixa. E, ademais, como vos dixen ao principio, a violencia de xénero non é só aquela que se exerce contra unha muller polo feito de selo, senón tamén cando lle afecta dunha maneira desmesurada. E aquí imos a ciberviolencia cébase con nenas e adolescentes rapazas.